galegos e o Camiño de Santiago. Ai, que original. Vamos, Custodio. Vexes como teño razón? Que? Que para facer o Camiño de Santiago antes hai que ir ao súper. Descarado, ir ao super malo mazo. O que ten que ser demasiado ir con cartos, xa que sí? Descarado, neno, como se puxo segureta por nel, Pero se puxo como unha fiera, que ven tanto rollo. Es que somos mazo de sensibles, Custodia. E por nel xa, Tan se estresado. chingan todos. Sí. Habrá que descargar, non? Descarado. Aí va. Vaya kit de supervivencia, Pasa que non me queda moi claro. É para que queremos isto, non? Pero, Custodia, ti es parvo perdido, neno. Que? Pero ese nos chame mogollón polo camiño. Non ves que o cambio climático ven petando forte, Custodia? É verdad, tío, claro. Mira que guai esta botina, como mola. E por que queres? Para apartar as puriletas que van diante, controlas. Despacio, aí está. Claro. Mira. Aparta, Puril! Claro, así se fai o camiño moito máis rápido. Está guai. Bueno. Non sei, pero para min que nos falta algo, Custodia. Pero se temos de todo. Habría que coller algunha cousa da casa, algunha cousiña, non sei. Xa está, Custodia, a tele, neno, a tele. A tele? Sí, Pero claro, para que queremos la tele, tía? Pero, Custodia. Que? Tú estás a por meu perdido, neno. Por que? Estás atontado. Por que? Pero ti non te que queres facer o camiño e non ver a tele, Custodia. Pero non ves que por aí adiante non teñen a galega. Non teñen a galega? Non, Custodia, se non a levamos nós. Pilla a tele, neno. Pois será mellor. E digo eu, é isto para que o queremos? Custodia, de verdad, Cabecita loca, cabecita loca. Vamos a ver. Así vamos controlando o que nos queda de guita. Controlas. Buah, tía, é que ti estás en todo, chorga. Custodia, déxate de historias e hai que recoller todo isto, neno. Imos... Sí, que hai que marchar a siña, que hai un mogollón de monumentos e de igrexas preciosas para ver no camiño. Buah, pois veña, vamos. Igual levamos cousas demais, Custodia, sempre desqueixándote. Eu tamén levo algo. Xa, pero pesa moito. E non levamos roupa, só que levamos posta. Pero para que queres máis roupa? Non ves que o camiño xa non pode durar máis de 10 días, Custodia? Bueno, daquela non digo nada. Uau! Mima, Custodia! Mira, que cousa máis maravillosa. Isto é o que te dicía eu con que íamos ver cousas antiguas moi bonitas. É a cousa máis fermosa que vi na miña vida. Debe de ser unha igrexa romántica medieval da época dos romanos. Descarao, Custodia. Ves, vale a pena vivir para ver cousas así, Custodia. ¡Atención a todos! ¡Atención! ¡Tenemos serios problemas! ¡Estamos cayendo en picado! ¡Estamos cayendo en picado! ¡Ay, por favor, que vos morrer! ¡Que vos morrer, cariño! ¡Ay, que vos morrer! ¡Ay, que desgracia! ¡Ay, que desgracia! Por favor, teño que dicirse algo. Non, Pepe, agora non. Sí, agora sí, non podo morrer. Non podo morrer e levar isto conmigo, non podo. Sabes a nosa veciña do cuarto? Sí, Pepe. Teño un lío con ela. Somos amantes. Ay, Pepe, non sabía que ese tipo de líos era porco, Pepe. Da igual, total imos morrer. Por certo, Pepe, o noso fillo non que ten. Pa unha vez que vou un teleiro, así... Só foi unha vez. Non, Pepe. Veu moitas máis, o que pasa que veu unha vez sen condón. ¡Qué horror, qué horror! Es una desgraciada. Cariño, pero ainda teño algo máis que dicirche. Ai, Pepe, Sí, máis, ainda máis. Sabes cando teu pai e máis eu imos xogar o tenis os sábados? Sí, Pepe, sí. Non xogamos o tenis. Non? Xogades a brisca? Tampouco. Somos amantes. Ay, qué desagradable, Pepe, por favor. A mí gústame. Ay. Bueno, total imos morrer. Ay. Atención, xa pasamos o perigo.
Dentro dun momento efectuaremos a nosa aterraxe. Deamos gracias a Deus. Mañá imos ter a casa dos meus pais, Ai, que rollo, Xa quedamos. A 9:30, non? Como sempre. Que pasa? Xa están os resultados das análisis. Este home está moi mal. A ver. Está morrendo, fíxese. Moi ben, pois non hai problema. Va a salir, dixo. Eu? Pero é que eu non sei que me dá. Pois hai que utilizar a psicología. Dicirlo directamente. Pero que non sexa un trauma para el. Poñerse no seu caso. Que non sexa duro. Xa sabe, sen presas, con calma. Xa, doutor, pero é que... Mira, aprende. Teño algo que dicirlle, é moi importante. Xa ten os resultados dos análisis? Temos os resultados dos análisis e non temos dúbidas, porque apuntan todos cara ao mesmo sitio. Temos o resultado definitivo. Que maravilla, que peso me quita de arriba, doutor. Pois xa ve, porque aquí somos bastante profesionais e sabemos exactamente que é o que lle pasa. Pero que me vai dicir a min? Que somente tardaron ano e medio en darme cita, que maravilla. Para que logo digan, que pasa, periquita? Cariño. Doutor. Pero que pasa? Que pasa? Non ve que estou ocupado? É que non me dá o resultado dos análisis e teño o coche aparcado en doble fila e teño me dá como levo o indastre. Ai, os análisis, sí, home, xa me lembro, verá, vostede vai morrer. Vai morrer daqui a pouco. Non, daqui a nada. En fin, xa me extraña que siga falando. Ata logo. Ui, dixen ata logo, que tonto. Seguro que non lo volvo a ver. Que teña sorte no tanatorio. Psicología. Imbécil. Ai, Trotsky, aquí sí que estou ben no camión e non na casa. Ai, que familia. Esa familia está menos unida que o banquillo do Madrid. É que digo como. Mira, voulle parar aqueles dos que me parece unha parella simpática. Suba, amigo, suba. Que? Boas. Muy buenas tardes. Que tal, home? Que, de paseo? De paseo ni que niño muerto. Desde luego, como sois los gallegos, que todo lo queréis saber, sois curioso. Bueno, curioso y cazurro, ¿verdad, Cari? Bueno, tú cállate, que tú vas por el mundo sin enterarte de nada. Bueno, señor, aquí lo que hacemos mi parienta y yo es lo que es el Camino de Santiago, por una promesa. A ver, é logo que fan no camión. O camiño hai que facelo andando. No, ¡hala! Ya estamos, no, si vamos a hacerlo como queráis vosotros, lo de los estatutos. No, señor, yo no hago el camino andando, lo hago como me da la gana. Yo lo hago de rodillas. Pois así non lle vale, teño que parar. Y dale, que tenéis los estatutos metidos, macho, los gallegos, los catalanes, los vascos, desde luego, como soy, Cari? No, tú cállate mejor, que tú es abrir la boca y subir el pan. Vamos a ver, usted enterado. ¿Usted ha visto que en algún lado diga que no se puede hacer el Camino de Santiago en camión? Mira, a mí non me veña con historias, eu que quero chegar á casa para ver unha película de chicas eu tranquiliño. ¡Ay, ladrón! ¡Ay, ladrón! ¡Qué respuesta de gallegón! ¿Verdad, Cari? No, tú déjalo, que esta como se ponga aquí mi santa larga, le digo que no para porque esta tiene un pico la muy burra. Xa se lleve que ten unha labia. Bueno, qué jodido el gallego, qué ironía tiene, qué taimados son, Bueno, pues venga, nosotros a lo nuestro, que hemos venido a hacer el Camino de Santiago de rodillas, así que venga, Cari, de rodillas. Pero que fan, home? Ainda van a fastidiar a tapicería? Ya podía tener usted un camión un poco más grande, ¿verdad, Cari? Bueno, no, tú cállate, que tú de lo que es el transporte pesado no tienes ni puta idea, pero es que ni puta idea. Venga, jefe, rapidito, que tenemos que llegar pronto a Santiago para ver el botafumeiro de los cojones. Sí, sempre se lle dera na cabeza. Por favor, síganme. Teñan a bondade. Son o seu guía turístico para mostrar